Nos acercamos un poquito para verla. Vamos a mojarse. Eu, o que vos fala, nomeado asesor do señor alcalde con plaza gañada por oposición a dedo, procedo a lectura do testamento da finada, que literalmente engañada, e minutos antes de morrer, ditoume ese testamento a correr. En Gondomar, na víspera do Día dos Namorados, doña Sardiña de Merkel e de Rajoy, filla de nai solteira e pai aproveitador, manifesta que ten 3 fillos, o Surelo, a Anguía e a Merluza, residentes todos eles no fondo mariño, e que profesa non ter fe nos políticos, nos banqueiros, ni nos bebedores de viño. Nomea únicos herdeiros mancomunados para que vayan xuntiños da man. Os seus ascendentes de alta alcurnia, Angelita Merkel e Mareado Rajoy, encargándolle que en canto haxa novo papa e despois de que se lle pase os efectos da fumata, fan un gran festorrio con alo menos 400 kilos de confeti. De primeira calidade. Despois do resacón, unhas misiñas cada 15 días e durante 3 anos, ou ata que os brotes verdes dos salgueiros estén ben medrados. Moito ben rezar, Dios mío. Fágolles un cargo tamén de pagar todo o que debe e que non é pouco. Mañá mesmo, corrediño á farmacia da feira a pagar os medicamentos que non tomei durante o último ano.
para ver se así o Hospital de Vigo vai comenzando. A ver se é verdade, que ainda vou morrer e non o vou mirar eu, Dios mío. Ai, Dios mío, que desgracia. A Galloso e compañía deixolle a miña casiña, a hipoteca, as preferentes e as subordinadas, tamén a miña silliña no concello, na entrada. Me deixen a mí que me Na salida que te eu, siquiera, home. Ai, Dios mío. A Bárcenas, se lle interesa, a destructora de documentos, os botes de Lisibia, de Gardo, debaixo do fregadeiro, e unha temporadiña no mellor suite no caldeiro. Ai, esa é boa, caralho. Esa é boa. A Pujol, un billete pa Suiza e a maleta grande, e de rayas vermellas e amarillas, a de viaxe, para que poida ir buscar o que palá levou. Que praia que non fai falta a nós, carallo. A falta de cartos que temos nos acallos. Está calada, muller, anda, ven pa aquí. Tamén lle podrá servir para levar a roupa, se tivera que ir con un anterior, en caso de facerlle falta, que a comparta. Sí, é facerlle falta, bueno. O Duque empalmado... Ai, Dios mío. Que non veña pa cá, Dios De mío. Palma, home, de Palma. Así non pode falar. Eu mesmo en Palma que en Palma. De Palma, home. Un lapsus, un lapsus. Deixolle o meu ben máis preciado, o número de teléfono de Stop Desahucios, por si acaso. Si teño aquí, te quere, oh, que Pues vaya estamos dando. todos mal. A Juan Carlos, unha rede grande, para cazar cataláns. Tamén lle deixo a miña colección de mulatas, para que lle bote as mans. Que mulata, as negras ou as almas? Cal delas, porque iso? A prima de risco, un paracaídas e unha caixiña de biodramina, para que cando teña a ben deixar de altura, que está collendo non bata cos brotes verdes que lle están a sair os salgueiros. Os do PP, todas as hostias que non din en vida. Non somos parvos, os cartos en B na renta non teñen cabida. Ai, ainda teño un par delas tamén, se queden. Bueno. Teños aquí jardadas. Para os 6 millóns de parados, un par de tenis gastados e as pasiñas amarelas para que remate esta pasadilla. E eu tamén, porque a miña edad non me dan traballo en ningún lado. Dá un chourizo aquí. O dejo aquí con un chourizo. Está aí colgado. O ave unhas as, por si a pastora que se lle olvida poñerlle o motor. Quero o chourizo de Joaquín. Ah, eu tamén quero un. Deixolle aos meus herdeiros o encargo de que lle busquen a merluza da miña filla un bo partido. Sí, falle falta, fai. Que a saque da Ribeira e a poña a traballar de asesora no Concello de Gondomar, Ai, vai che boa, vai. cun bo soldo e as súas pagas de Nadal. Ai, vai che boa, no. Volá no colo. Menos mal que non me quitaron a miña paja, senón iba a ser. A mirar eles. Ai, Dios mío. Que unha paja fai a castora. Ai, isto ai, unha desgracia, muller, ai. Vamos a ver o que, iso non deixa algo. A ver. Claro. Cando nos toca. Finalmente, e como mellora na herencia, deixolle a Mariano Rajoy, o meu herdeiro, unha praza no caldeiro e unhas teixoiras de papel para que non manque a ninguén. Ai, esa non cortan, xa cortaron bastante esas que tiña, carallo. Para o caso de que todos os beneficiados por estas disposicións non fagan o que se lles encomenda, unha patada no cu é o que se vos recomenda. Ai, Aproveítate, José. Lectura da defunción e enterro das subordinadas e preferentes segundo a plataforma de afectados de Gondomar. Boas noites, veciños e veciñas. Aquí estamos outro ano máis enterrando a sardiña. Nos enterramos os nosos aforros
mentras que o goberno non escoita os nosos choros. Non nos chamemos nunca máis afectados. Chamémonos estafados, roubados por uns banqueiros sen escrúpulos, aliados cuns gobernos corruptos. Ai, señor Castellano, presidente de Nova Galiza Banco, vostede que dicía que todo estaba arreglado, pero os afectados das preferentes e subordinadas cada día estamos máis arruinados. O señor Francisco Conde, conselleiro de Economía, dixémoslle que coas preferentes ninguén se metería e que se deixen de tanta palabrería, xa que diñeiro sempre sobra para os banqueiros e os corruptos, e os pobres como a nós para comer temos que facer trucos. Enviamos uns escritos á oficina de atención ao cliente, pero se ve que o tiraron ao caldeiro de enfrente. Enviamos ao banco follas das nosas reclamacións, pero eles pasáronas polo forro dos collóns. Pego Méndez e Galloso, gracias aos nosos aforros, están ben xubilados, e nós, mentras tanto, no Concello estamos tirados. As subordinadas e as preferentes son como unha pataca quente, non a queren Rajoy, nin de Guindos, nin a Angela Merkel. Como a cousa está que arde, dámoslle o ollo dereito da sardiña ao señor alcalde, porque ten moi boa arte para coa palabra na boca deixarte. Mirade que listo é que para as arcas municipais engordar pon o imposto do lixo 2 veces a cobrar. O ollo esquerdo dámoslle á oposición deste goberno, porque como a nosa man esquerda non fai unha merda. E o rabo que está ao final sería para a policía local. E a esta dicímoslle que se isto non se amaña, caña. Se isto non se amaña, está aquí Rosa Amaña. Aí falas. As escamas dámoslle aos banqueiros, porque gracias a elas as sardiñas e estes chourizos esvaran e nunca chegan ao caldeiro. Para Feixóo e compañía dámoslle a sardiña podrida. Primeiro porque como este peixiño o seu mandato fede un pouquiño. E de segundo, por como nos evade, enviámoslle unha raspa nun sobre grande. E para rematar, dicirlle, señor Feixóo, levamos máis dun ano detrás de vostede, dos seus conselleiros, alcaldes e amigos banqueiros por toda a Galiza. Concellos, deputacións e sucursais de Nova Galiza Banco. Se como vostede di que é o noso presidente, ten que porse da nosa parte e ser o noso valedor diante do goberno español e velar polos nosos intereses como galegos estafados que somos. Non pararemos ata que os cartos recuperemos. Vamos,